Ola, moi bo día a todas e a todos. Acompáñame Gemma César, que é a directora e coordinadora das Xornadas Compostela Ilustrada a Conciencia do Dibuixo. Nesta edición de primavera están programadas 13 actividades de grande interese que mesturan ilustración e feminismo. Trátase de reflexionar, de reivindicar, crear a través da ilustración, do dibuixo e do cómic, de pôr en valor o papel da muller no pasado, no presente e no futuro. Onte presentábamos o Festival Plataforma, que de alguna maneira o papel, como contamos onte, das mulleres creadoras tamén absolutamente determinante. Podemos decir que é unha xornada protagonizada a de Compostela Ilustrada por mulleres. Maru Godás, Paula Bonet, Ima Otero, Ana Peñas, Ana Moreira e poñenlle a cor e ao mesmo tempo debúxanos o papel da muller no mundo das artes. Un papel que foi durante séculos agochado e silenciado, que só agora, en pleno século XXI, comeza a ver a luz. Decir que todas estas actividades se van a celebrar no auditorio do Museo das Peregrinacións, que son de balde. As persoas que estean interesadas en asistir teñen que inscribirse na web de Compostela Ilustrada. En todo momento, como vimos facendo en cada un dos actos e actividades que organizamos dende o Concello, seguiránse todos os protocolos de seguridade establecidos en cada momento. Entre as actividades que se ofrece nestas xornadas atopamos obradoiros de murais ilustrados, de colás e dibuixos, de cómic, presentación de libros e mesas redondas. Neste mural ilustrado a protagonista, como non podía ser de outra maneira, será Sela Arias, a quen este ano xa todos sabedes e todas sabedes que se dedica ao Día das Letras Galegas. Quería darlle as gracias especialmente a Gemma César e a Compostela Ilustrada, que organiza e coordina esta actividade xunto connosco, o Concello de Santiago, e tamén agradecerlle ao Xacobeo, a Xunta de Galicia, ao Museo das Peregrinacións, a Galicia Caridade, e tamén a librería Cronopios e, por suposto, o Patito Editorial, e tamén a Maica do Estudo Sourun. E sen máis, pasolle a palabra a Gemma, que nos vai a explicar máis pormenorizadamente, máis polo miúdo, o programa de Compostela Ilustrada, que, como xa vedes, ten un cartel fermosísimo de unha muller galega co mundo na cabeza. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a Mercedes Rosón a axuda que a disponibilidade rápida e absoluta que sempre ten para o programa de Compostela Ilustrada. Como sabedes, facíamos o encontro internacional de cadernos de viaxe con 200 persoas, pero dado esta pandemia que vivimos, nin o ano pasado nin este podemos organizalo, pero sí nos permitiu o Concello e Mercedes pola súa concellería organizar actividades para que non perdéramos o debuxo, para que non quedara todo relegado a 2022, non? Isto para nós é moi importante porque a xente ten moita fame de cultura e durante todo o ano sempre nos están enviando emails se vimos facer algo, que por favor, que fagamos. Isto tamén nos axuda a seguir, porque é moi difícil nestes tempos facer cousas, non son por as medidas, sino tamén por todo o tema de hostalería, avións, toda a organización interna. Entón é un traballo moi grande. Este ano decidimos facer un Compostela Ilustrado comprometido. Queríamos... Estivemos tanto tempo na casa reflexionando que ao final quixemos sair fora a reflexionar sobre o papel das mulleres dentro da arte e particularmente dentro do debuxo. Todas as invitadas son mulleres que teñen traballos en torno a temas que lles interesan, que lles preocupan da muller, e elas serán as que nos irán dando a pauta e as que nos irán explicando este título que lle puxemos así tan ambicioso, non?
En primeiro lugar, temos a nosa directora de sempre, Maru Godas, que fará, como decía Mercedes, o mural ilustrado dedicado a Xela Arias. Maru, que xa enviou o boceto que vai facer, quedou moi sorprendida tanto da obra de Xela como da súa figura, a súa importancia e demais, e a súa prematura morte que a deixou nos anos 80, co cal vai facer un proxecto, creo que moi bonito, que se poderá ver para calquera persoa, tanto mércores como xoves e venres pola mañá. 2 xornadas que estará debuxando nos soportais do Museo das Peregrinacións. Temos a Paula Bonet, que é unha sorte enorme, porque está agora presentando en plena campaña de La Anguila, un libro que publicou con Anagrama sobre a súa experiencia en relacións, un libro moi persoal que fai como un paralelismo nas súas relacións persoais co seu avó, é unha homenaxe a él. Ela tamén falará de toda a súa obra en canto a ilustración e debuxo. Temos a Ana Peñas, que é Premio Nacional de Cómic en 2018 por unha obra tamén sobre as súas avoas que se titulaba Está todo ben, está todo bien en castellano, e ven a presentar outra que tamén entronca moi ben con Galicia, que se chama Todo bajo el sol, e que trata de como en Valencia toda a parte de hortas, toda a parte de pequenos pobros costeiros e demás desapareceu e se converteron en grandes estructuras, non? Temos a Imotero, que é unha profesora de debuxo de Sevilla, moi comprometida culturalmente en actividades cos colectivos LGTBI, ca muller, ca igualdade e demais. E temos a Ana Moreiras, que tamén fixo hai 2 anos unha obra que se chama Madia Leva sobre as mulleres na terra xa de onde ela é. E o último día, o sábado, reflexionaremos sobre a conciencia do debuxo con todas elas. En total son 320 de prazas as que se poñen a disposición da xente que quere ir, por suposto, con seguridade e respetando aforos e demais. E agradecer a todos os colaboradores que forman parte desta iniciativa e agradecer tamén a todos os que nos escribiron dicindo que estaban abertas as portas dos seus locais, das súas empresas e demais para colaborar, pero que por razóns deste sistema que temos só podemos facer todo nun mesmo espacio, que neste caso é o Museo das Peregrinacións, o que lle agradecemos tamén que por 5º ano consecutivo nos ceda os seus espazos. En todo caso, como decía Gema, este é un proxecto máis moi partillado, onde hai moitas complicidades que permiten sacar ao final un resultado magnífico. Foi sempre, agora este ano máis, porque creo que hai máis parceiros que nunca, e dende outras administracións e tamén dende a sociedade civil, e diferentes negocios, librarías e empresas de aquí. Por lo tanto, eu veño agora do casino, da entrega dos libros, desa campaña que fixo o casino e que está vinculado ao Premio de Novela Europea, e o falábamos de como ao final se está tecendo unha rede moi importante que permite facer de Santiago unha cidade referente a efectos de colaboración e de sinerxias entre o tecido comercial e o tecido cultural e as diferentes administracións públicas, e iso nos tempos que corren adquire un valor moi importante. Non sei se hai algunha pregunta. Pois entón, nada, despedímonos e pedirvos aos medios de comunicación que amplifiquedes e que dedes información deste proxecto que, como decía antes Gema, é probablemente a edición máis comprometida de todas desta Compostela Ilustrada. Nada máis, moitas grazas.